Ánimo, compañeiros, toda a terra e dos homes, a aquel que non veu nunca máis que a propia, a ignorancia o consome. Ánimo, a quen se muda, Dios lo axuda. E, aunque ora vamos de Galicia lonxe, veréis desde tornemos o que medraron os robres. Mañán é o día grande, amar, amigos. Mañán Dios nos acoche. No sembrante a alegría, no corazón o esfuerzo, y a campana armoniosa da esperanza, lonxe tocando a muerto.